Ao longo da historia, moitas mulleres dedicaron a súa vida á investigación, logrando importantes avances para o mundo, pero en moitas ocasións silenciadas. Hoxe coñecemos a 3 mulleres que demostran que no século XXI a ciencia ten nome de muller. Iria Ollero ten todas as cualidades para facerse un oco na investigación. Con 20 anos, esta estudante de Enxeñería Biomédica xa ten 5 proxectos propios. Carmela Porteiro ten 70 anos e está xubilada despois dunha vida dedicada á investigación e ao asesoramento pesqueiro ao máis alto nivel. E con 52 anos, presentámosvos a Marisol Soengas, que lidera dende o Centro Nacional de Investigacións Oncolóxicas en Madrid o grupo de melanoma. Elas, as nosas mulleres galegas, as que contribuíron á creación do noso legado histórico, as que dan forma ao noso tempo e as que deseñan o noso mañá. Mulleres que co seu que facer case invisible construen dende as súas tarefas a nosa realidade. Queremos coñecelas a elas, as protagonistas das nosas historias do pasado, presente e futuro. Soños cumpridos de mulleres fortes que toman as súas propias decisións. A nosa viaxe ao pasado trasládanos hoxe a comezos do século XX, cando chega a esta aldea de Ferrol Ángela Ruiz Robles. Por primeira vez, os máis pequenos de Santa Uxía de Mandía tiñan unha mestra. A escola estaba nesta casa. En 1920, dona Angelita trasládase a Ferrol para continuar coas clases, pero tamén para facer un labor de alfabetización con moitos obreiros que o necesitaban. Chegou a ser xerente e directora en distintos centros e fundou unha academia para preparar oposicións. Pero non a lembramos polo seu magnífico labor docente, senón polas súas inquedanzas investigadoras e a súa faceta inventora, porque dona Angelita está considerada a precursora do libro dixital. De volta ao presente, coñecemos a Marisol Soengas, unha galega que estudou bioloxía molecular e que dirixe dende o CNIO o grupo de melanoma. Hoxe viaxamos ata Madrid para falar con ela. Nuestro grupo se enfoca en los melanomas, que es la forma más agresiva de cáncer de piel. Nosotros estamos intentando entender todo el proceso, desde cómo se inician los melanomas, cómo avanzan, por qué son tan metastásicos y utilizar esa información, pues avanzar en el diagnóstico y en el tratamiento. O seu proxecto foi seleccionado entre case 2000 propostas do máis alto nivel na Unión Europea. El proyecto se llama Met Alert Stop. Entonces, eso un poco refleja el hecho de que nosotros estamos interesados en entender y atacar las metástasis en el melanoma. Las queremos visualizar, queremos ver cómo se inicia este proceso antes de que las células tumonales lleguen a los distintos sitios que van a colonizar. Hemos desarrollado unos modelos animales que están modificados para iluminarse cuando se inicia esta diseminación. Y entonces podemos utilizar esos modelos para ver cómo se enciende y cómo se apaga el proceso de metástasis. Y la verdad, pues estoy orgullosa porque sí creemos que van a abrir nuevas puertas en este tipo de tumor. Como científica, yo de Marisol destacaría las ganas de hacerse preguntas potentes. No quedarse siempre con unos resultados superficiales, sino siempre querer profundizar más. Marisol es una persona que te empuja cada vez a buscar ser mejor, es muy perfeccionista, pero te prepara muy bien para cualquier reto que puedas tener. Y que es una persona que, pese a ser muy positiva, nunca pierde esa visión realista. Yo siempre le digo a mis estudiantes cuando empiezan que la ciencia es muy difícil. Realmente la mayor parte de los experimentos es que no funcionan. Tenemos que repetir, tenemos que volver a insistir. Pero llegan momentos como estos en los que encuentras o nuevos mecanismos o nuevos posibles fármacos que te pueden ayudar a tu grupo, a otros grupos y a lo mejor en el futuro al paciente. Entonces eso no se paga con nada. Yo no me cambiaría de profesión por muy complicada y difícil que sea. Marisol compartiu carreira con grandes referentes como Margarita Salas, pero tamén é consciente das dificultades das mulleres para acceder a cargos directivos. La verdad es que siempre he estado en un entorno en que el liderazgo femenino era algo natural y de hecho
Yo cada vez aprecio más la oportunidad que tuve en el laboratorio de Margarita Salas, porque Margarita era una mujer que para ella éramos todos iguales. Tanto los investigadores como las investigadoras, nunca jamás hizo una distinción. De hecho, para ella tampoco se quejaba de ser mujer, ni de las dificultades que tuvo, que luego sí que nos enteramos que fueron muchas. Pero era tan natural tener una jefa que yo no me planteé, yo no puedo ser. Pero tenemos mucho que hacer porque somos todavía solo 2 o 3 mujeres por cada 10 en puestos de liderazgo, cosa que hay mucho que trabajar. Marisol foi a segunda muller en recibir a medalla Fritz Anders, o galardón de maior prestixio no seu campo, e traballa para que detrás dela veñan outras. Creo que es importante intentar conseguir más vocaciones para el campo, que más mujeres empiecen. Creo que es importante también mejorar aspectos de liderazgo. Es muy típico que la mujer, cuando se nos propone un ascenso, pues digamos, lo primero es, ay, no sé, no estoy segura. Entonces, eso tenemos que mejorarlo también. A pesar dos logros acadados, Marisol segue tendo soños profesionais. A mí realmente lo que me ilusiona es descubrir y yo espero no perder esa energía y perder ese entusiasmo, ¿no? Por venir al laboratorio, por hablar con mis colaboradores, por montar nuevos proyectos. Así que no, yo no veo proyectos cumplidos, yo veo proyectos por cumplir, la verdad. Así que eso es mi ilusión. Como Marisol, Carmela dedicou a súa vida á investigación, pero no seu caso á pesqueira. Aquí, o Instituto Oceanográfico de Vigo chegou en 1976. Hola, Toya. Hola, buenos días, ¿Cómo vamos Carmela. por aquí? ¿Qué tal todo? Bien, bien. Sí. Mira, quería hablar con Isabel. Sin problema, sí, ya te está esperando. As principales liñas do meu traballo, o obxectivo foi o asesoramento da gestión pesquera. Paralelamente ao traballo de asesoramento, pois tamén hace falta unha investigación básica e punteira para complementar toda aquela información que obtemos da actividade do mar. Últimamente, a min dixéronme que había moito peixe nas rías, non só sardiña, que había moitas especies de todo. Poden explicar algo da aparición de tanta orca que está aparecendo estes días, que alarma tanto a xente? Isto pode explicar que as orcas que sempre pasan por aquí, que estén quedando un pouco máis de tempo na zona para alimentarse, aproveitando esta riqueza de peixe da nosa costa. Foi unha pioneira, unha das cousas que la fixo foi embarcarse como xefa de campaña, cando isto non era moi normal que fose unha muller. Eso despois serviunos de exemplo para as que viñemos despois. A directora en aquel momento do instituto, a primeira muller que foi directora, nombroume delegada do Concello, delegada española, foi deixando máis a parte máis técnica, por decirlo, máis científica, pero xa era coñecida por miña actividade. E agora marchamos para que vou a cooperativa de armadores tamén, para estar con Edelmiro. Vamos. Veña, gracias, Toya. Gracias por recibirme. Ya sabes que encantadas de verte y que vengas por aquí a hacernos una visita cuando quieras. Bueno, así é, como sempre. A mí seguideme invitando que eu veño. Realmente eu teño que decir, porque ahora, que me sentín máis entendida polos armadores e polos stakeholders que ás veces pola Administración Pesqueira Española. Hola, Edelmiro, como vamos? Hola, Carmela, que tal? Nos podemos saludar? Temos que saudar así a distancia, pero ben. Non sei se recordas a crise da sardiña dos anos 90, cando ti nos dixeches a sardiña hai que metela nunha furna ali en un museo porque está a punto de tal. E os armadores de cerco decían: é que esta Carmela nos pon dos nervos, é que como é posible, parece que a sardiña é súa. Sabía moito de sardiña. Si por ser muller o tivo máis difícil para chegar a donde chegou, sí, eu penso que Carmela, al igual que moitas mulleres que destacaron e outras que non puderon destacar precisamente por ser mulleres, sí, o tiveron máis difícil aínda. Nós tuvimos que demostrar ao resto de Europa, por exemplo, que a xarda daqui era a mesma xarda que chegaba a Noruega
E para eso emprendimos proxectos, marcamos xarda, hasta que a xarda que marcamos aquí chegou a Noruega en uns meses. Hola, Enrique, como vamos? Hola, que tal, Carmela, como andamos? Moi ben, e ti? Sí, bueno, agora ben. Moi ben. Xubiladiña, participando outra parte da miña vida. E como levas? Ben? Ben, a verdad que sí. Pois nós aquí estamos co problema do Brexit, xa sabes. Creo que temos que aumentar moito o grado de investigación, a financiación da investigación, claro. Claro, o problema ven aí. É que España non pode seguir exigindo cuotas, exigindo tanto, senón tamén dá, é aposta. A tendencia tradicional da sociedade en xeral, pero non só a española, non somos dos peores. Inglaterra, Alemania, é tal que en canto un se descuida, sempre se acaba elixindo a un home, non? A primeira campaña que fixen, a fixen no 77. Daquela, só podíamos ir 2 mulleres a bordo de todo o equipamento científico porque só había un camarote con bidé. As dificultades, pois sí que foron dificultades porque o capitán non asumía as decisiones nin as sugerencias das mulleres. Aí sí que atopámonos unha boa barreira, romper con que asumiran que unha muller era jefe de campaña e que tomaba decisiones na ponte. Eso sí que foi duro. Carmela xubilouse hai 3 anos, despois de percorrer o mundo e dunha vida chea de éxitos, pero hai algo que lle quedou por facer. Eu nunca fixen a tesis doutoral, nunca leín a memoria da tesis doutoral. Quedoume, me foi entrancando con outras cousas e tal, e sí, é unha espina que me quedou aí. Pero polo demais, estou ben, me siento bien, equilibrada, contenta, agradecida, todo é positivo. Nas facultades de Enxeñería fórmanse algúns dos profesionais que farán do noso mundo un lugar mellor. Entre todos, destaca Iria Ollero, unha rapaza que dende os 14 anos recolle premios polos seus proxectos científicos. Eu estudo Enxeñería Biomédica aquí na Universidade de Vigo e é como unha carreira que mestura o que é a tecnoloxía aplicada á saúde. Por lo tanto, é como todas as máquinas, toda a tecnoloxía que hai para a nosa mellora da nosa calidade de vida. Bueno, pois é unha carreira de 4 anos, estou en terceiro de carreira e decidí un pouco porque en todos os proxectos que puiden desenvolver, pois sempre dime conta que sempre iba encaminado un pouco a eso, a conseguir o que é a aplicación da tecnoloxía na saúde. Teño 2 familiares que se dedican un pouco que a investigación, pero máis no ámbito da química. Así un pouco no ámbito da biomédica con tecnoloxía, na verdade é que son a primeira que fai isto. Agora imos a empresa Ceo Aberto, que é a empresa do meu mentor, que é David Ballesteros, e con el pois foi un pouco con quen comecei na ciencia. Con el o que fixen foron 5 proxectos de investigación que foron premiados a nivel nacional. Bueno, presentos, este David, el foi o meu mentor durante todos estes proxectos. Hola, terceiro da ESO comenzabas, non? Recordo unha rapaza tímida que se sentou ali no medio da aula toda así tal, super interesada, pero super discreta. E que comezou a facer proxectos de investigación con nos ali no Parque Tecnolóxico de Ourense. Na adolescencia costa moito que se centren e leven a cabo os proxectos hasta o final. E ya decías, mira isto, o fin de semana. Eu viña en coche ata Vigo e unha hora despois, cando chegaba, xa tiña o documento e iría, é venres, hoy xoves, non é sábado, nin domingo, nin luns. Teña unha cabeza de traballo que chamaba moito a atención. E despois, eso dalle vergonza que o digamos, pero é moi boa xente. Sempre axudou moitísimos compañeiros, eso nosos profes o valorábamos moitísimo dela. E a humildade. Foi a moitas feiras, gañou moitos premios e continúa igual de acordándose dos veteranos que axudamos nos inicios. Fixemos un total de 5 proxectos xuntos e os 2 que vos podemos presentar son os 2 últimos, así que se queredes. Este o penúltimo, o obxectivo principal era o que é de como previr os riscos de padecer a morte súbita do lactante. Nos único que fixemos foi diseñar 4 sistemas que o que fan é encontrar unha serie de parámetros para desta maneira como reducir o risco. Os médicos recomendan acostar o bebé boca arriba. Entón, con isto o que pretendemos é que detecte se o bebé se xira ou se non. Nos se xiramos o bebé, detectaría un cambio de posición, e se xiramos o bebé para outro lado, detectaría outro cambio de posición. O segundo sería este, que é unha cámara infrarrosa, que é unha cámara modificada, é unha cámara da PlayStation, que o único que fixemos foi abrila e cambiala para que vise en infravermello. Por eso a imaxe é, pois, blanco e negro.
Entón, nos enfocaríamos a cara ao bebé e se o bebé se xira xa non detectaríamos, entón indicaríamos un cambio de posición. Pasamos ao terceiro sistema, que sería este. Se o colocamos aquí, detectaría a temperatura. Según a temperatura alta sería pois vermello e a temperatura baixa sería azul. Ven a ser unha cámara térmica low cost, feita por ela. Sí. Encántame que utilice o fixemos, porque Iria construe non sei que. Iria, poderías facer, e xa está, é a miña parte. E pasando ao último sistema, este sistema pois o que consiste en detectar o pulso do bebé. O sensor de pulso estaría no brazo e está conectado a unha placa que envía sinais mediante conexión wifi ao móvil, por lo tanto, os pai ou o nai podería pois recibir esta información. E claro, todos estes sistemas están inalámbricos, é dicir, levan unha comunicación con esta torre que sería que executaría a sinal de alarma conforme a que o bebé se xirou ou cambiou de posición ou se a temperatura do bebé non é a correcta. Os talleres e cursos que imparte David permitíronlle formarse unha idea sobre as diferenzas entre homes e mulleres á hora de desenvolverse no campo científico. As rapazas traballan moitísimo mellor, porque son moito máis metódicas e traballan de forma máis sistemática que os rapaces. O problema, discútese moito cal é a orixe deste problema para romper o teito de cristal moitas veces. Penso que vai por aí, de eso, de porte barreiras que non existe, que eso está na mentalidade social que aínda conservamos, de isto non é para rapazas ou cousas polo estilo. Que non sexa a sociedade a que te impide facer cousas potentes porque o límite o marcas ti. David sempre ten consellos para que a súa pupila avance na faceta profesional, pero tamén na persoal. Penso que ten un potencial como investigadora brutal, pero sempre lle insisto que ten que ser feliz por riba da investigación, non perder a perspectiva e buscar a felicidade persoal por riba da súa vocación científica. Seguindo os consellos do seu mentor, Iria non se pon límites e fai plans de futuro. Eu soño chegar algún día a dedicarme ao que é a investigación e poder ter un equipo ao meu cargo. A nosa protagonista do pasado, Ángela Ruiz Robles, sempre lle preocupou que os seus alumnos fosen á escola cargados de libros, e así foi como comezou a desenvolver a súa enciclopedia mecánica ou prototipo do que hoxe coñecemos como libro electrónico. O seu invento consistía nunhas láminas con debuxos que se iluminaban ao apoiar os dedos sobre elas e aparecían os textos. Quería que os máis pequenos fosen á clase con todos os contidos na súa creación. Sen ningún apoio, encargou un prototipo de zinc e bronce nos estaleiros de Bazán, en Ferrol, e o 10 de abril de 1962 rexistrou a patente en España. Faleceu aos 80 anos en 1975. Os seus restos descansan no cemiterio de San Salvador de Serantes e todo o seu legado está no Museo da Ciencia da Coruña. De novo aquí, constatamos que as mulleres do presente tamén tiveron grandes inquedanzas científicas dende pequenas, como Marisol, que se imaginaba nun laboratorio con fume de cores e agora é unha das investigadoras de melanoma máis influentes do mundo. Yo nací en una aldea muy pequeñita en la provincia de Pontevedra y la verdad es que no había nadie en mi familia que hubiera estudiado ni biología, ni farmacia, ni medicina. De hecho, yo fui la primera universitaria. Siempre he querido ser científica. O sea, yo nunca, no me acuerdo haber pensado otra profesión, la verdad. Juegos de química de pequeña que me habían regalado y por esa idea que uno ve en las películas de los laboratorios de química, de, pues no sé, frascos de humo y azul. Me hace mucha ilusión que estemos ahora aquí grabando en la Universidad de La Coruña, en la Facultad de Biología, porque claro, aquí es donde empecé yo. A mí me marcó mucho una profesora que tenía aquí, Esperanza Cerdá, y era profesora de Bioquímica 1, Bioquímica 2. Me dejó sola en el laboratorio, me explicó un poco y me dejó sola. Entonces yo pues me encontré, pues yo tengo que hacer algo aquí y es una responsabilidad, ¿no? Entonces, que alguien confíe en ti desde las primeras fases de tu carrera es muy importante. Mi primer laboratorio fue en Estados Unidos, en la Universidad de Michigan. Yo era la única mujer en un departamento que eran 30 hombres. Claro, todos eran doctor tal. Entonces yo te dije, no, pues yo también quiero. Yo pedí a la secretaria, por favor, que me preparen una bata con doctor Soengas.
Y esto lo pongo como ejemplo de decir que, bueno, pues es una ocasión en la que yo pues, tomé esa decisión, ¿no? Ten todas esas características que presentan os líderes, ¿no? Con un empuje, unha energía, que a verdade, sempre que tiven a oportunidade de traballar con ela en algún proxecto, sempre me sentín afortunada, porque para mí Marisol, tanto a nivel persoal como a nivel profesional, é unha fuente de inspiración, é unha fuente de aprendizaxe. Sinceramente, creo que unha persoa que representa o máximo nivel da investigación científica galega e española, sen dúbida. A estas alturas da historia, temos claro que na ciencia as mulleres son protagonistas, pero os datos confirman que poucas chegan ao máis alto. Somos el 20%, el 25% en puestos de liderazgo solamente. Pero tengo que decir una cosa, eso está cambiando y somos tan vocales las que estamos que sí se ha visto, yo he visto un cambio importantísimo en los últimos 5 años. La directora de nuestro centro de investigación es una mujer, la presidenta del Consejo Superior de Investigaciones Científicas es una mujer. Están ahí por su valía, tendrían que haber llegado antes, pero ya están ahí y muchas mujeres se sienten inseguras. Se sienten inseguras primero porque están rodeadas de hombres que suelen tener una voz, para empezar, ¿no? Una voz mucho más agresiva por la postura. Y entonces hay un componente de inseguridad, pero eso también está cambiando. La pareja hombre o mujer es muy importante porque es importante no que te ayude, sino que comparta. Y a mí esto de cuando dices que mi marido me ayuda, no señor, a ver, tu marido tiene que compartir. E é responsabilidade de dos. A pesar do frustrante que pode chegar a ser a ciencia, Marisol investiga coa mesma ilusión de sempre e renderse non é unha opción. De tirar la bacta nunca, pero nunca. Y eso me niego, pero por concepto. ¿Qué me queda por hacer? Bueno, he descubierto el deporte, llevo 2 años haciendo deporte, la verdad, yo no era capaz de correr 100 metros y la verdad que me gustaría aquí en Galicia, me gustaría correr la carrera de la Asociación Española contra el Cáncer, que son 10 kilómetros. O de galego teño que traballar un pouquiño, xa sei, é unha cousa que está aí, unha espiniña que teño, así que prometo a próxima entrevista facela en galego. Creo que é algo que é importante tamén para dar visibilidade ás mulleres de aquí en Galicia. Así que gracias por esta entrevista. A diferenza de Marisol, Carmela sí medrou nunha familia con tradición universitaria, sentindo dende nena unha conexión especial coa natureza. Meu pai era abogado e miña nai, aunque foi ama de casa, era licenciada en Filosofía e Letras, entón, en torno a nós sempre hubo como algo básico que todos fóramos á universidade. Sempre desarrollei moito a vertiente de científica, fui boa en ciencias en xeral, en matemáticas, en física e tal. Que tal foi hoxe as xuntanzas que tiveches? Estuve ben no zonográfico, como sempre, ben, todo estupendamente. Na cooperativa del Miro estuvo encantadora, fíxome moita gracia tamén a secretaria, como hacía tanto tempo que non iba, foi moi recibida con moita ledicia. Miña parella é tamén biólogo pesqueiro, sempre tuvimos as mesmas inquedanzas, tuvimos sempre uns objetivos bastante comuns, compartimos todo dende o principio e tamén foi moi doado vivir en Palleira e somos moi felices. A verdade, aínda que a xente a veces cando lle contas e tal pensa que tiña que ser complicadísimo e dificilísimo, a verdade é que non o foi. E non o foi tamén pola maneira de ser dela. Creo que en ese xeito fomos capaces de levar unha vida normal dentro da dificultade de estar moitas veces ausente da casa. Cando naceu Daniel, pois entón xa nos especializamos en rutas distintas, en camiños distintos para non coincidir, sobre todo no mar, porque no mar estábamos un mes seguido. Carmela e Javier conseguiron o equilibrio entre as súas grandes paixóns, a investigación mariña e a familia. O que máis cousas vive de alguna forma é a ausencia. Porque ao final eu lembro que algúns anos, cando eu era cativo, pois a mellor estaban 100 días fora un e 90 a outro, non? Pero sí que entender, sí que o entendes. Haberá quen pode chegar moi lonxe sen facer moito esforzo ou sacrificios, pero non é normal. Que tal en colegio con Luz e con Vito? Bien, bueno, Vito lleva sin ir a unos días, pero Luz, bien, va encantada además. Sí, vas contenta, Luz.
¿Encontraste a tus amigos todos? Sí. Bueno, y ahora vamos a ver, ¿queréis que leamos a Peppa Pig? O... Lo lees. Bueno, pues venga, que papá se va a un recao, ¿eh? Esta versión da vida que estou a vivir é moi enriquecedora para min. Dedicolles todo o que poido, como non teño a mesma responsabilidade que tiña co fillo, pois entón me aporta moito, moitísimo. ¡Hurra! Gritó Pepa. A mamá le encantan las tortitas. ¿Os gustan las tortitas a vosotros? Sí. Tenemos que hacer un día tortitas, que el Tello las hace muy bien. O sea, personal, bueno, pues que meu fillo sea feliz na súa vida e que poda tamén adicarlle educar as netas, enriquecer as netas e que elas consigan que sean felices. Moitas gracias, foi unha delicia tamén traballar con vosco, colaborar ca vosso proxecto e, sobre todo, ca divulgación do noso traballo. É importante que a sociedade coñeza o que facemos, tamén que as mulleres da miña xeración tamén traballamos arreo cos homes, fixemos algo porque a igualdade agora sea máis doada. Ai, que benquiñas son. Por Dios. Despois dunha xornada intensa de estudos e traballo, Iria volve a casa, un piso compartido con 2 estudantes de enxeñería. Hola, que tal? Hola, que tal? Que estades a facer? Albóndigas e uns espaguetes por aquí, xa os temos listos. Genial. Bueno, eu presento vos un pouco os meus compañeiros, ele é Pablo, ele é Alberto, e nosos 3 estudamos enxeñería aquí na Universidade de Vigo. Eu estudo enxeñería en organización industrial. Eu estudo enxeñería en tecnoloxías industriais ou gravo en inglés. Eu creo que cada vez é máis igualado. Por exemplo, en organización, eu non te sabería decir se temos máis mulleres ou máis homes na carreira. Sí, parece ser que a tendencia nestes últimos anos parece que a remontar, digamos, e xa se está alcanzando máis equidade nese ámbito. Pois eu creo que no mundo laboral, en xeracións futuras, en nunhas décadas, poderá equilibrarse o número de mulleres co de homes. Eu penso que vai tardar un pouco máis. Sí, eu creo que vai ir acompañado. Primeiro a universidade e cando se estabilice na universidade cando vai pasar ao mundo laboral. Pero o camiño eu creo que é o correcto. Os 3 comparten o espírito de traballo, aínda que non dubidan en destacar os méritos da súa compañeira. Hai xente que mostra certa iniciativa, unha mestura entre dedicación e ganas de traballar, que moita xente ten unha delas, pero eu creo que ten as dúas e é importante. Vou facer a maleta porque he volto a casa a pasar a fin de semana, xa que eu estou a estudar en Vigo, pero pois son de Ourense. Adoito voltar todas as findes de semana, agás a mellor se estamos en época de exámenes ou así, que sí que é máis complicado e pode ser que quede algún fin de aquí. A miña nai foi en que me presentou a carreira e que me dixo que estaba esta carreira, porque eu, pa min é descoñecida, non a topara cando estivera vendo e tal. Así que sí que é certo que a miña nai foi como que me deu o empuxón para que puidese estudar esta carreira, porque foi a que me presentou, por decirlo así, de alguna maneira. Conseguir recoñecementos é gratificante, pero o camiño para conseguilo non sempre é doado. No instituto no que estudiei, sí que é certo que ás veces, claro, ti tes que justificar faltas porque ti vas a faltar a clase para poder presentar o teu proxecto. Entón, ás veces, os profesores non o ven ben. Entón, sí que ás veces tuve algún enfrontamento ou non enfrontamento, pero sí, a mellor, algunha discusión con algún profesor, pero, sen embargo, hai outros que, por exemplo, lembro moi ben unha profe que eu tiña que facer unha viaxe a Málaga a presentar un proxecto, e esa profe o que me fixo foi, vale, pero vaste perder unha cousa moi importante, para que non te perdas, era un día non lectivo, e díxome, explícoche isto no capó dun coche. Entón, é algo que te queda, dis, que esa profesora fixo o esforzo de explicarme o tema dunha semana no capó dun coche, algo que te queda marcado sempre. Para non deixar de quedar cos amigos ou cumprir coas súas obrigas de estudo, Iria planifica ben o día. Por exemplo, eu rindo moi poucas noites, pois o que facía era, como o proxecto gusta, o que facía era deixar o proxecto pas noites, porque ao ser algo que me gusta, vou rendir igual, e así pois compensaba e podía facer todo. O meu soño persoal é poder seguir facendo o que me gusta sen ter limitacións. E, bueno, agora xa me despido que teño que ir coller o tren. Chao! Grazas a este percorrido, descubrimos que Ángela Ruiz Robles foi a precursora do libro digital, unha mestra con vocación investigadora e inventora que deu grandes leccións ao mundo. Ademais, constatamos que na ciencia as mulleres cada vez teñen máis protagonismo. Elevámonos 3 historias de mulleres que conectaron coa súa vocación dende nenas e que optaron pola investigación con todas as súas consecuencias.
Grazas a elas, o mundo avanza para ser cada día un pouco mellor.